Bueno, decíamos antes que gracias a todas por estaros aquí y creo que todas coñecedes a Lupe, pero para que non ou queira ter algunha referencia máis, vou a dar algúns apuntamentos, vale, sobre a súa trayectoria, vida. Vale. Lupe foi cofundadora de Mulleres Nacionalistas Galegas en 1986, representou a Marcha Mundial de Galiza en Nueva York e Washington diante do Fondo Monetario Internacional e diante da ONU, participa en Galegas 8M, é mestra xubilada e coñecedes seguro que artigos e opinións en medios de comunicación. Creo que fago así pequena charla e xa llevo a palabra a Lupe. Grazas. Bueno, moi ben. En primeiro lugar, eu quería... Escoitase ben? Sí. En primeiro lugar, quería mostrar un agradecemento enorme ás compañeras de Vigo, así, mellor, as compañeras de Vigo por ternos dado este espacio para escoitar e ser escoitadas, porque en tempos de censura e de política de cancelación nas redes sociais, nos medios convencionais, dentro mesmo da esquerda e tamén dentro dos propios movimentos sociais, pois sempre é de agradecer que se abra unha xanela para que se escoite o que estamos a debater e a contestar as feministas, porque unha vez que pasa o 8 de marzo, sabedes que volvemos a estar bastante invisibilizadas. A atrocidade da guerra, isto tamén o quero poñer por diante, a atrocidade da guerra oculta semella por en segundo plano calquera outra cuestión. E así deberá ser en todo caso tamén en resposta a calquera das guerras que se están a desenvolver no planeta. Agora parece que só existe unha guerra, a retransmitida, a que nos corresponde polo foco mediático e polo bloque no que nos teñen inserido, non? Bueno, pois as feministas na Galiza berramos nen guerra que nos mate, nen paz que nos oprima, cando foi a guerra de Afganistán, volvemos a berrar, nen guerra que nos mate, nen paz que nos oprima, cando a guerra de Irak, e agora volvemos a dicer, berramos nen guerra que nos mate, nen paz que nos oprima, porque a guerra é o máximo exponente da cultura patriarcal, a cultura da violencia como forma de relacionarse entre os seres humanos, a cultura da destrucción, frente á cultura da vida, que é a cultura na que se nos ven socializando as mulleres, reproductoras e mantedoras da vida. Polo tanto, a cultura da paz é hoxe, neste momento máis que nunca, a cultura da sobrevivencia da humanidade. Quería compartillar en principio esta reflexión con vos. Pero é que na guerra de Ucrania o patriarcado volve a fotografarse como é en realidad. As mulleres con crianzas, persoas de idade e enfermas fuxindo da guerra, homes obligados a ficar contra a súa vontade a tomar as armas, a facerse violentos e asesinos. Nas fronteiras, mafias, agardando a nova mercadoría, mulleres e nenas vulneráveis para reemplazo nos burdéis, nos macroburdéis de Europa, ou en Asia, ou en América. Bebés comprados nas granxas de mulleres baixo contrato de explotación reproductiva, sen dereitos, entre outros o dereito á filiación. O feminismo é o antídoto fronte ás guerras, porque o feminismo luita polo fin do sistema patriarcal, ese sistema que se mostra tal cal o estamos vendo agora mesmo retransmitido nas imaxes de televisión cada día. Cando me convidachedes a esta charla, me faláchedes de desenvolver o tema da mercantilización do corpo das mulleres. As análises máis coñecidas que se viñan facendo dende o feminismo nas últimas décadas do século pasado mostraban a cousificación do corpo das mulleres, sobre todo na publicidade e nos mandatos da moda. Denunciábamos naqueles anos como se nos utilizaban como reclamo para vender un carro de alta gama ou un licor, ou como para a moda éramos simples perchas onde colgar a imaxe que desexaban ver os homes, sen importarnos o incómoda que fora para nós ou o sofrimento que acarreara ter roupas incómodas, corpiños de tortura ou tacóns imposíveis.
todo elo moi limitante e mesmo contraindicado para a nosa saúde. Mentres nos dedicábamos con todas as nosas enerxías nesas décadas a denunciar a violencia machista, aparcábamos o debate da prostitución. Era un tema que nos dividía. As abolicionistas, agora o sabemos, tamén carecíamos de argumentario, das análisis e investigacións suficientes que nos deran a forza necesaria para enfrentalo. Agora, a palabra mercantilización soa moi cativa en relación ao salto cualitativo que deu o patriarcado da man do neoliberalismo. A realidade nos convida a utilizar palabras máis acaídas para definila. Podemos afirmar que o neoliberalismo aplica un modelo extractivista a respeito do corpo das mulleres e da súa capacidade reproductiva. Como extractivismo, mineiro, agrario, gandeiro, forestal, a extracción da materia prima vaise facer sen apenas respeito medioambiental. No noso caso, sen respeito á integridade e a consideración das mulleres como persoas humanas con dereitos. Como no extractivismo, a materia prima vaise extrair nos territorios onde exista menos regulación, menos garantías legais que protexan o territorio, máis pobreza, estados corruptos ou endebidados. É unha cultura de conceptualización patriarcal das mulleres fortemente enraizada. Como no extractivismo, a materia prima vaise exportar aos países máis desenvolvidos onde producirá pingües beneficios para as industrias extractivas. A industria criminal do sexo, a prostitución e a pornografía xunto coa incipiente industria dos ventres de aluguer son modelos extractivistas que reducen as mulleres a mercadorías, infraseres en dereitos. Para iso utilizan métodos violentos e de anulación. O aumento exponencial da industria criminal do sexo ven acompañado dun movimento extractivo de mulleres dos países máis pobres, en dirección aos países máis ricos. O consumo do corpo das mulleres asociado ao ocio e aos negocios impón a necesidade de renovar constantemente a mercancía para manter a demanda e satisfacer a un cliente que exixe porque paga. Rocío Mora, da Asociación para a Prevención, Retención e Atención á Muller Prostituída, APRAM, di que no pasado ano 2020 se rexistrou unha reducción de mulleres de Brasil e un incremento de mulleres colombianas, dominicanas, paraguayas e venezolanas, e en menor porcentaxe tamén cubanas, peruanas e uruguayas. Esta industria, na súa maior parte ilegal, ten o reto de converterse en legal, para poder superar unha das súas maiores dificultades, o blanqueo de diñeiro, o blanqueo de capital, que proveñen da explotación dos corpos das mulleres e crianzas. O modelo regulacionista, agora, tamén chamado modelo de dereitos, aponta nesa dirección. Non podemos deixar de nomear as institucións que promoven este extractivismo. O Banco Mundial, o Fondo Monetario Internacional, que con os seus plans de axuste estrutural propoñen préstamos aos estados con deudas externas para desenvolver empresas de turismo e entretemento. Aquí temos que entender todas turismo sexual e entretenimento masculino. O 40% dos homes do Estado español son puteros. Son homes que comparten a idea de que poden acceder ao corpo das mulleres sen que eles os desexen, sen que elas os desexen, aínda que estexan baixo os efectos do alcohol e as drogas, sexan ou non vítimas de trata, que estexan nesa situación por pobreza e desamparo, se foron captadas en situación de vulnerabilidade, situacións como da que se aproveitan agora mesmo as mafias proxenetas na fronteira de Polonia. Os puteros son homes que asumen a deshumanización das mulleres, naturalizan a violencia e asumen o que é abuso, violencia e dominio como un dereito de consumidor. O dereito a que, sen desexo, só con consentimento non probado, mas pagado con un billete, penetralas pola vaxina, polo ano, pola boca, o dereito a que lle chupen o pene, o ano, o dereito a acceder ao corpo dunha muller en grupo, en manada, o chamado autismo, o dereito a orinar, defecar, cuspir sobre o corpo das mulleres, o dereito a asfixialas, a palizalas, cortalas. Eles teñen dereito como consumidores a elexir. Elas a ser elexidas para sobrevivir. O pago por un bebé nascido dun ventre de aluguer acada en Ucrania 40.000 euros. Nese país nacen entre 2.000 e 2.500 bebés ao ano.
en 33 clínicas privadas, que, polo tanto, se facedes a multiplicación como a fixen en unha casa, facturan 100 millóns de euros anuais. Esta industria, en expansión, florece tamén na ultracatólica Polonia, en Canadá, Estados Unidos, Reino Unido, India, Nepal, México, Tailandia, Rusia, Grecia, Portugal, Sudáfrica, Georgia, Vietnam, Kazajistán, Tailandia e na India. Estáse introducindo en Portugal, Bélxica, Dinamarca e Irlanda, donde están levantando restriccións. E no Estado español, aínda que está prohibida, as corporacións actúan de maneira legal, podendo poñer a súa propaganda por todas partes e, ademais, aquí, neste Estado, permiten registrar un bebé nacido por ese método. No Estado español, o ano pasado, registráronse 1000 bebés nacidos por este método. Esta industria extractiva funciona do mesmo xeito que a industria do sexo, mas non está a precisar de redes de tráfico nen de blanqueo a escala do que a prostitución. O produto final ven ou estén agardando ao final do seu traxecto unha parella de semblante feliz, moitos famosos, que ve os seus desexos cumplidos, aínda que eses desexos o foxen a costa dos dereitos das mulleres empobrecidas, internadas en espacios onde xa non son consideradas persoas, senón como na gandeiría intensiva, materia prima onde asegurar un produto de calidade, onde vixilar e ter control sobre a trazabilidade do produto e baixo un contrato onde renuncian a direitos, incluído de filiación, o de control do propio corpo, o da liberdade de movimentos, ata que chega o momento do parto. Non é difícil intuir a relación que existe entre sistemas como prostitucional, industrias como do aluguer de ventres, con a violencia sexual que medra nas nosas sociedades. Non é difícil intuir que a violencia sexual non vai desaparecer, mesmo seguirá a aumentar, se a pornografía sigue a erotizar entre os mozos e homes a violencia contra as mulleres, chamándolle sexo e sexualidade. Podemos ter unha venda diante dos ollos, mas seguiremos a ser testemunhas de que, pese ás medidas institucionais que conquistamos ou que vayamos ampliando en relación á violencia machista, se non tocamos o sistema prostitucional, a pornografía e a industria, que se apropia da nosa capacidade reproductiva, a costa dos nosos dereitos, a violencia contra as mulleres non desaparecerá, mesmo se acrescentará. Non podemos aceptar os argumentos que se basean en ocios individuais, na liberdade de elexer, frente a fenómenos sociais que están mechados por industrias do crimen organizado, fundamentadas na desigualdade, na pobreza e na violencia. Aí o consentimento, a libre elección, fican fagocitados. Pero non quero que este argumento quede reduccionista. As causas de que a violencia machista, pese a todos os esforzos e iniciativas, non estexa a desaparecer das nosas sociedades, tamén hai que buscalas, entre outras, na reacción contra a perda de privilexios frente á autodeterminación das mulleres ao conquistar e practicar os seus dereitos. Mas, insisto, hai que buscalas sobre todo naquelas institucións que as reproducen, as alimentan e son o adestramento na violencia ou na sumisión das xeracións máis novas. Aí van xogar para nós un papel importante, máis unha vez, as nosas mestras, as pensadoras, as investigadoras, as estudosas da nosa realidade. Estas compañeras feministas van situar faros de coñecemento que van iluminar aquelas institucións e realidades que están a impedir os avances das mulleres, que están reproducindo violencia, explotación e opresión. Elas van definir claramente a prostitución e a pornografía como dúas institucións patriarcais onde se reproduce a violencia machista. Directamente nos corpos das mulleres e nenas prostituídas, pero tamén de maneira simbólica para o resto das mulleres e nenas. Van definir claramente o sistema prostitucional onde a industria da explotación sexual desde a década dos 90 acadou dimensións nunca vistas, convertíndose, xunto ao tráfico de armas e droga, na actividade máis lucrativa da economía criminal. Un sistema onde os prostituidores, puteros, exercen violencia sexual, física e psicolóxica contra as mulleres e nenas e son invisibles e impunes. Un sistema onde os proxenetas aplican métodos criminosos para manter e ampliar as súas redes de negocio.
Estas mestras van a sacar a luz os vínculos entre esta industria de explotación sexual que se nutre fundamentalmente da trata de mulleres e nenas e o capitalismo criminal, onde a prostitución e a pornografía van a axudar a procesos de acumulación capitalista e mesmo se converten en estrategias de países pobres para facer frente ao problema da deuda, onde grandes multinacionais que cotizan en bolsa teñen ramas de negocio que obteñen grandes beneficios a través desta actividade criminal. No feminismo xa contamos con suficientes estudios empíricos sobre a realidade do sistema prostitucional como para dicer que non o coñecemos. Claro que o coñecemos. Coñecemos as súas normas e o que alimenta. Coñecemos as consecuencias que derivan da súa existencia para as mulleres e as nenas. Na Galiza, na Universidade da Coruña, temos un referente internacional, a profesora Rosa Cobo. Ela, a súa vez, nos achega os estudos de Sheila Jeffrey, Melissa Farley, María Xosé Barahona, Natasha Walter, mesmo de Richard Pauling. Ou referentes europeos como Katja X. Ekman, a feminista sueca. Tamén existen estudos institucionais, como realizado por Esther Torrado, da Universidade da Laguna, para o Parlamento Canario, onde demostra que o 100% das mulleres prostituídas nas Illas Canarias foron vítimas de violencia machista. Aquí en Vigo sempre estiveron as abolicionistas, e delas aprendimos. Porque eu penso que todas as feministas non somos por nosotras mesmas, sino que somos por todo o que levamos aprendido das que nos precederon, con as que convivimos e aprendimos e seguimos aprendendo cada día. Por iso eu quero nomear aquí a María Xosé Queizán, a Ana Míguez da Asociación Alecrín, a Luisa Campo, que a temos na sala, ou a moitas outras compañeiras que estou vendo, pero tamén facer un recordo ás que xa non están entre nós, como Begoña Camaño e Rosa Basabe, abolicionistas das que eu aprendín, e moitas outras activistas que levan anos denunciando o sistema prostitucional. Pero agora son novas activistas, novas organizacións as que están tomando tamén o relevo nesta cidade. Por exemplo, aquí nesta cidade contades con unha asociación que a min me admira, a Asociación Farasa, ou a Rede Galega contra a Trata Sexual, con a incansable Silvia Pérez Freire. Agora o activismo abolicionista está a criar redes cada vez máis extensas, reclama ser un ponto central, o ponto que lle corresponde na xenda feminista do século XXI. Quero agora sinalar especialmente un estudo que a maioría coñecedes este estudo, pero é que a min eu non me canso de sinalalo, un estudo dunha catedrática da Universidade de Salamanca, Carmen Delgado, porque para min aporta aspectos que eu descoñecía, ou polo menos eu nunca os tiña visto incorporado ao relato feminista da prostitución e a pornografía. Carmen Delgado, inda que comparte con nós a importancia dos factores económicos como factores que propician a entrada de mulleres e nenas no sistema prostitucional, tamén fala dos vectores de raza e clase, e ata aí, bueno, pois sí, eu polo menos xa o coñecía e seguro que vos tamén. Pero ela incorpora os factores psicosociais. Isto é moi importante, por que? Porque o seu traballo vai reforzar definitivamente a tesis de que a pornografía e a prostitución son actividades onde se violenta as mulleres e as nenas para sacar beneficio. Carmen afirma que a violencia sexual é previa á captación para o sistema prostitucional. Entre o 85% e o 90% das mulleres do seu estudio, das mulleres e nenas prostituídas, sufriron agresión sexual, violación ou pederastia antes de se incorporar ao sistema prostitucional. Os datos e conclusións do seu estudio botan por terra os argumentos da libre elección e do consentimento. Ademais, aporta o dato que o 89% destas mulleres están buscando activamente unha saída desta situación. Mas o certo é que, ademais da falta de expectativas, é tan grave o dano psicolóxico que sofren que moitas fracasan nese intento pola dificultade que teñen de restablecer vínculos fora do sistema prostitucional.
As feministas, ante esta evidencia empírica, non deberíamos aceptar a argumentación do regulamentarismo que ignora estas circunstancias. Ao regulamentarismo non lle interesan, pero está probado o dano psicolóxico grave que sofren xa antes as mulleres que son captadas pola industria da explotación sexual. Segundo os estudios de Richard Pauling, que, bueno, para que non o coñecedes, é un sociólogo canadiano moi importante que ten feito estudios sobre o capitalismo na globalización. A idade media, nos estudios deste home, a idade media de captación para o sistema prostitucional son os 14 anos. A libre elección, polo tanto, fica en falacia. E como denuncia a propia Silvia Freire, a que tedes aquí na cidade de Vigo, falar solo de trata, culpabilizar solo a trata, invisibiliza a realidade de violencia sexual extrema que representa a prostitución e a pornografía. Pero o estudo de Carmen Delgado, onde se nomean outros estudios referenciais como os de Rosa Cobo, Sheila Jeffrey, Melissa Farley ou María José Barahona, afonda tamén na situación de violencia que viven as mulleres e nenas dentro do sistema prostitucional. Un 92% sofren acoso sexual, un 92% violencia explícita, do 62 ao 72% violación e un 25% intento de suicidio. O caso de Julie, a dominicana de 42 anos que intentaba salvar a Mónica, a rumana de 30, que ao grito de "quero ser feliz" intentou e conseguiu tirarse ao tren arrastrando con ela a Julie en Cantabria, non conseguiu o que conseguiu o caso de Ana Orantes, porque non foi televisado. No prostíbulo no que eran explotadas sexualmente, o prostíbulo en Parada de Postas, os seus proxenetas e prostituidores ficaron anónimos. Agora é Mila. Mila a que vai petando porta a porta no Carballiño pedindo axuda. A dicer que ten medo pola súa vida ata parecer asesinada no medio do lixo da vila. Os seus proxenetas xa foran condenados por tráfico de mulleres, pero o prostíbulo segue aberto. Unha violencia que supón, por exemplo, entre outros danos psicolóxicos, que o 68% sofra trastorno de estrés postraumático. Para que esta cifra sexa aínda máis significativa, Carmen Delgado sinala que no caso dos combatentes da guerra de Vietnam, por exemplo, a cifra é só do 20%. Fixadevos, estrés postraumático, 68%, excombatentes, 20%. A este trastorno se soman unha ristra máis que dan idea do campo de concentración, tortura e explotación que é o sistema prostitucional, onde o varón prostituinte usa o corpo das mulleres e nenas para dominar, exercer o poder a través do sexo. Carmen conclúe que se pode identificar perfectamente como síndrome de Estocolmo a situación psicolóxica provocada polo sistema prostitucional nas mulleres e nenas, onde para sobreviver desenvolven trastorno de disociación, un trastorno que deixa lesións psicolóxicas graves, que están ben documentadas das mulleres que sofren violencia machista nas relacións de parella, pero que agora, a través de traballos como o de Carmen, tamén está documentado nas nenas e mulleres vítimas do sistema prostitucional. Pero ademais dos estudos e investigacións que se incorporan ao relato feminista sobre a prostitución e a pornografía, o feminismo conta con a forza das voces das mulleres sobrevivintes do sistema prostitucional. Compañeiras feministas que con o seu relato persoal de chegada e saída do inferno prostitucional completan a legitimación do discurso abolicionista que vai tomar forma e fondo nestes últimos anos. Nunca poderemos agradecer suficientemente a mulleres como Amelia Tiganus ou a Sonia Sánchez pola súa valentía, por abrazar con tanta lucidez a consciencia feminista e representarnos a todas nese discurso liberador de ningunha muller, ningunha nena nace para puta. Pois despois de todo este estudo sobre violencia ao redor do sistema prostitucional, as dimensións da industria da explotación sexual no Estado español terían que colocármonos as feministas en estado de alarma permanente. De cada 100 homes, 40 prostituidores. España ocupa o número 3 en canto a demanda de prostitución a nivel mundial, despois de Tailandia e Puerto Rico, e ocupa o número 1 a nivel europeo.
máis de 30.000 millóns de euros anuais, entre 300.000 e 500.000 mulleres e nenas prostituídas no Estado. España é o burdel de Europa. Desde o Observatorio contra a Violencia denuncian que desde que comenzou a guerra de Ucrania, a búsqueda de termos como porno ucraniano, adolescente ucraniana, chica ucraniana, disparáronse en Google. E tamén nunha das webs pornográficas máis visitadas do mundo, Pornhub. Estudos recentes como a investigación titulada Nova pornografía e cambios nas relacións interpersonais, publicada en 2019, demostra o impacto que ten a pornografía na construción dos desexos sexuais. Se temos en conta que, como explicara a experta Mónica Lario, as mensaxes que transmite a pornografía aos varóns, que, por tanto, construen o desexo sexual masculino, son a erotización da dor física das mulleres, da súa falta de desexo, sufrimiento e humillación, así como dos abusos sexuais a menores e do consumo de prostitución, podemos concluir que a pornografía construí os desexos sexuais dos homes baseados na violencia e o sufrimiento para as mulleres. Considerando que a pornografía erotiza a violencia sexual cara as mulleres, observar como nun entorno de guerra, con consecuencias humanas e económicas devastadoras, aumenta o consumo de pornografía con búsquedas específicas en relación a mulleres que están sofrendo os seus efectos, os efectos da guerra, é cando menos aterrador. Se a doutora alemá Ingeborg Kraus, que é unha especialista en trauma, denunciaba no seu artigo que o modelo alemán está criando un inferno na Terra, que vos recomendo ler, o modelo alemán, o regulacionista, está criando un inferno na Terra, pois sería o momento de ampliar ese título e decir a industria criminal do sexo é o inferno na Terra para as mulleres e as nenas. Sabemos que ali onde se aplicaran políticas regulamentaristas da prostitución, a demanda non recuou. A industria expándese e a trata tampouco remata. Holanda e Alemanha son exemplos disto. Sucede o contrario nos países onde se está a aplicar políticas abolicionistas. Suecia, Islandia, Noruega, Canadá, Irlanda do Norte, Francia, República de Irlanda e Israel. É, polo tanto, inaprazable que as feministas consigamos unha lei pola abolición da prostitución e a pornografía. A Plataforma pola Abolición da Prostitución que preside Charo Carracedo ten elaborado unha proposta de lei e está intentando que o goberno, os partidos políticos e o Congreso dos Diputados a teña en consideración, sen moito suceso polo de agora. Na Galiza aínda non conseguimos que ningún partido político asuma como propia a necesidade dunha lei galega abolicionista. E todas sabemos que se non se presiona na rúa é difícil conseguir avances de calado nas institucións. Se a leitura e interpretación da realidade por parte de todos estes estudos feministas mostran a pornografía e a prostitución como un verdadeiro xerador de violencia contra as mulleres, deberemos desde o movimento feminista exixir políticas públicas que o desmantelen e conseguir o estatus de víctima de violencia machista para todas as mulleres e nenas prostituídas. Hai medidas concretas que se poden aplicar con carácter inmediato, como, por exemplo, impedir que a pornografía siga emitíndose en aberto e que chegue vía internet con tanta facilidade incluso a menores desde os 8 anos. Que sexa a súa primeira escola de relacións sexuais, polo tanto, unha inoculadora de misoxinia e violencia machista e criadora da erótica da violencia contra as mulleres e nenas para conseguir prazer. Desde o feminismo debemos artellar campañas de concienciación onde denunciemos a pornografía como fonte de violencia e misoxinia. O lema, o teu prazer non pode construirse a conta da violencia contra as mulleres, sería fundamental. Hai que conseguir que no Código Penal se penalice os proxenetas e pornógrafos e tamén a colaboración alugando pisos, locais, servicios de limpeza, abastecemento de bebidas, transporte e todo o que signifique apoio a esta actividade económica criminal. O Código Penal debe considerar delito a demanda de prostitución, porque sen demanda non hai negocio. O putero, o prostituinte, que agora tamén sabemos que comparte parte do perfil psicolóxico do violador, masculinidade hostil, sensibilidade e frustración ante o rechazo das mulleres, consumo de pornografía, sexo impersonal, narcisismo, permisividade con as agresións sexuais, relacións de parella dominantes, falta de empatía sexual.
todas estas características que comparte co perfil do violador, debe saber, o putero, que acceder ao corpo das mulleres por prezo estará penado por lei e, polo tanto, vai ser perseguido. As mulleres e nenas en situación de prostitución deben poder acollerse a planos integrales de recuperación. Bueno, decíamos antes que gracias a todas por estaros aquí y creo que todas coñecedes a Lupe, pero para que non ou queira ter algunha referencia máis, vou a dar algúns apuntamentos, vale, sobre a súa trayectoria, vida. Vale. Lupe foi cofundadora de Mulleres Nacionalistas Galegas en 1986, representou a Marcha Mundial de Galiza en Nueva York e Washington diante do Fondo Monetario Internacional e diante da ONU, participa en Galegas 8M, é mestra xubilada e coñecedes seguro que artigos e opinións en medios de comunicación. Creo que fago así pequena charla e xa llevo a palabra a Lupe. Grazas. Bueno, moi ben. En primeiro lugar, eu quería... Escoítase ben? Sí. En primeiro lugar, quería mostrar un agradecemento enorme ás compañeras de Vigo, así, mellor, ás compañeras de Vigo por ternos dado este espacio para escoitar e ser escoitadas, porque en tempos de censura e de política de cancelación nas redes sociais, nos medios convencionais, dentro mesmo da esquerda e tamén dentro dos propios movimentos sociais, pois sempre é de agradecer que se abra unha xanela para que se escoite o que estamos a debater e a contestar as feministas, porque unha vez que pasa o 8 de marzo, sabedes que volvemos a estar bastante invisibilizadas. A atrocidade da guerra, isto tamén o quero poñer por diante, a atrocidade da guerra oculta semella por en segundo plano calquera outra cuestión. E así deberá ser en todo caso tamén en resposta a calquera das guerras que se están a desenvolver no planeta. Agora parece que só existe unha guerra, a retransmitida, a que nos corresponde polo foco mediático e polo bloque no que nos teñen inxerido, non? Bueno, pois as feministas na Galiza berramos: nen guerra que nos mate, nen paz que nos oprima. Cando foi a guerra de Afganistán, volvemos a berrar: nen guerra que nos mate, nen paz que nos oprima, cando a guerra de Irak, e agora volvemos a dicer: berramos: nen guerra que nos mate, nen paz que nos oprima, porque a guerra é o máximo exponente da cultura patriarcal, a cultura da violencia como forma de relacionarse entre os seres humanos, a cultura da destrucción, frente á cultura da vida, que é a cultura na que se nos ven socializando as mulleres, reproductoras e mantedoras da vida. Polo tanto, a cultura da paz é hoxe, neste momento máis que nunca, a cultura da sobrevivencia da humanidade. Quería compartillar en principio esta reflexión con vos. Pero é que na guerra de Ucrania o patriarcado volve a fotografarse como é en realidad. As mulleres con crianzas, persoas de idade e enfermas fuxindo da guerra, homes obligados a ficar contra a súa vontade a tomar as armas, a facerse violentos e asesinos. Nas fronteiras, mafias, agardando a nova mercadoría. Mulleres e nenas vulneráveis para reemplazo nos burdéis, nos macroburdéis de Europa, ou en Asia, ou en América. Bebés comprados nas granxas de mulleres baixo contrato de explotación reproductiva, sen dereitos, entre outros o dereito á filiación. O feminismo é o antídoto fronte ás guerras, porque o feminismo luita polo fin do sistema patriarcal, ese sistema que se mostra tal cal o estamos vendo agora mesmo retransmitido nas imaxes de televisión cada día. Cando me convidachedes a esta charla, me faláchedes de desenvolver o tema da mercantilización do corpo das mulleres. As análises máis coñecidas que se viñan facendo dende o feminismo nas últimas décadas do século pasado mostraban a cousificación do corpo das mulleres, sobre todo na publicidade e nos mandatos da moda. Denunciábamos naqueles anos como se nos utilizaban como reclamo para vender un carro de alta gama ou un licor.
ou como para a moda éramos simples perchas onde colgar a imaxe que desexaban ver os homes, sen importarnos o incómoda que fora para nós ou o sofrimento que acarreara ter roupas incómodas, corpiños de tortura ou tacóns imposíveis. Todo elo moi limitante e mesmo contraindicado para a nosa saúde. Mentres nos dedicábamos con todas as nosas enerxías nesas décadas a denunciar a violencia machista, aparcábamos o debate da prostitución. Era un tema que nos dividía. As abolicionistas, agora o sabemos, tamén carecíamos de argumentario, das análisis e investigacións suficientes que nos deran a forza necesaria para enfrentalo. Agora, a palabra mercantilización soa moi cativa en relación ao salto cualitativo que deu o patriarcado da man do neoliberalismo. A realidade nos convida a utilizar palabras máis acaídas para definila. Podemos afirmar que o neoliberalismo aplica un modelo extractivista a respeito do corpo das mulleres e da súa capacidade reproductiva. Como extractivismo, mineiro, agrario, gandeiro, forestal, a extracción da materia prima vaise facer sen apenas respeito medioambiental. No noso caso, sen respeito a integridade e a consideración das mulleres como persoas humanas con dereitos. Como no extractivismo, a materia prima vaise extrair nos territorios onde exista menos regulación, menos garantías legais que protexan o territorio, máis pobreza, estados corruptos ou endebidados. É unha cultura de conceptualización patriarcal das mulleres fortemente enraizada. Como no extractivismo, a materia prima vaise exportar aos países máis desenvolvidos onde producirá pingües beneficios para as industrias extractivas. A industria criminal do sexo, a prostitución e a pornografía xunto coa incipiente industria dos ventres de aluguer son modelos extractivistas que reducen as mulleres a mercadorías, infraseres en dereitos. Para iso utilizan métodos violentos e de anulación. O aumento exponencial da industria criminal do sexo ven acompañado dun movimento extractivo de mulleres dos países máis pobres, en dirección aos países máis ricos. O consumo do corpo das mulleres asociado ao ocio e aos negocios impón a necesidade de renovar constantemente a mercancía para manter a demanda e satisfacer a un cliente que exixe porque paga. Rocío Mora, da Asociación para a Prevención, Retención e Atención á Muller Prostituída, APRAM, di que no pasado ano 2020 se rexistrou unha reducción de mulleres de Brasil e un incremento de mulleres colombianas, dominicanas, paraguayas e venezolanas, e en menor porcentaxe tamén cubanas, peruanas e uruguayas. Esta industria, na súa maior parte ilegal, ten o reto de converterse en legal, para poder superar unha das súas maiores dificultades, o blanqueo de diñeiro, o blanqueo de capital, que proveñen da explotación dos corpos das mulleres e crianzas. O modelo regulacionista, agora, tamén chamado modelo de dereitos, aponta nesa dirección. Non podemos deixar de nomear as institucións que promoven este extractivismo. O Banco Mundial, o Fondo Monetario Internacional, que con os seus plans de axuste estrutural propoñen préstamos aos estados con deudas externas para desenvolver empresas de turismo e entretemento. Aquí temos que entender todas turismo sexual e entretenimento masculino. O 40% dos homes do Estado español son puteros. Son homes que comparten a idea de que poden acceder ao corpo das mulleres sen que eles os desexen, elas os desexen, aínda que estexan baixo os efectos do alcohol e as drogas, sexan ou non vítimas de trata, que estexan nesa situación por pobreza e desamparo, se foron captadas en situación de vulnerabilidade, situacións como da que se aproveitan agora mesmo as mafias proxenetas na fronteira de Polonia. Os puteros son homes que asumen a deshumanización das mulleres, naturalizan a violencia e asumen o que é abuso, violencia e dominio como un dereito de consumidor. O dereito a que, sen desexo, só con consentimento non probado, mas pagado con un billete, penetralas pola vaxina, polo ano, pola boca, o dereito a que lle chupen o pene, o ano, o dereito a acceder ao corpo dunha muller en grupo, en manada, o chamado autismo, o dereito a orinar, defecar, cuspir sobre o corpo das mulleres, o dereito a asfixialas, a palizalas, cortalas,
Eles teñen dereito como consumidores a elexir. Elas a ser elexidas para sobrevivir. O pago por un bebé nascido dun ventre de aluguer acada en Ucrania 40.000 euros. Nese país nacen entre 2.000 e 2.500 bebés ao ano, en 33 clínicas privadas, que, polo tanto, se facedes a multiplicación como a fixen en unha casa, facturan 100 millóns de euros anuais. Esta industria, en expansión, florece tamén na ultracatólica Polonia, en Canadá, Estados Unidos, Reino Unido, India, Nepal, México, Tailandia, Rusia, Grecia, Portugal, Sudáfrica, Georgia, Vietnam, Kazajistán, Tailandia e na India. Estáse introducindo en Portugal, Bélxica, Dinamarca e Irlanda, donde están levantando restriccións. E no Estado español, aínda que está prohibida, as corporacións actúan de maneira legal, podendo poñer a súa propaganda por todas partes e, ademais, aquí, neste estado, permiten registrar un bebé nacido por ese método. No Estado español, o ano pasado, registráronse 1.000 bebés nacidos por este método. Esta industria extractiva funciona do mesmo xeito que a industria do sexo, mas non está a precisar de redes de tráfico nen de blanqueo a escala do que a prostitución. O produto final ven ou estén agardando ao final do seu traxecto unha parella de semblante feliz, moitos famosos, que ve os seus desexos cumplidos, aínda que eses desexos o foxen a costa dos dereitos das mulleres empobrecidas, internadas en espacios onde xa non son consideradas persoas, senón como na gandeiría intensiva, materia prima onde asegurar un produto de calidade, onde vixilar e ter control sobre a trazabilidade do produto e baixo un contrato onde renuncian a direitos, incluído de filiación, o de control do propio corpo, o da liberdade de movimentos, ata que chega o momento do parto. Non é difícil intuir a relación que existe entre sistemas como prostitucional, industrias como do aluguer de ventres, con a violencia sexual que medra nas nosas sociedades. Non é difícil intuir que a violencia sexual non vai desaparecer, mesmo seguirá a aumentar, se a pornografía siga a erotizar entre os mozos e homes a violencia contra as mulleres, chamándolle sexo e sexualidade. Podemos ter unha venda diante dos ollos, mas seguiremos a ser testemunhas de que, pese ás medidas institucionais que conquistamos ou que vayamos ampliando en relación á violencia machista, se non tocamos o sistema prostitucional, a pornografía e a industria, que se apropia da nosa capacidade reproductiva, a costa dos nosos dereitos, a violencia contra as mulleres non desaparecerá, mesmo se acrescentará. Non podemos aceptar os argumentos que se basean en ocios individuais, na liberdade de elexer, frente a fenómenos sociais que están mechados por industrias do crimen organizado, fundamentadas na desigualdade, na pobreza e na violencia. Aí o consentimento, a libre elección, fican fagocitados. Pero non quero que este argumento quede reduccionista. As causas de que a violencia machista, pese a todos os esforzos e iniciativas, non estexa a desaparecer das nosas sociedades, tamén hai que buscalas, entre outras, na reacción contra a perda de privilexios frente á autodeterminación das mulleres ao conquistar e practicar os seus dereitos. Mas, insisto, hai que buscalas sobre todo naquelas institucións que as reproducen, as alimentan e son o adestramento na violencia ou na sumisión das xeracións máis novas. Aí van xogar para nós un papel importante, máis unha vez, as nosas mestras, as pensadoras, as investigadoras, as estudosas da nosa realidade. Estas compañeras feministas van situar faros de coñecemento que van iluminar aquelas institucións e realidades que están a impedir os avances das mulleres, que están reproducindo violencia, explotación e opresión. Elas van definir claramente a prostitución e a pornografía como dúas institucións patriarcais onde se reproduce a violencia machista. Directamente nos corpos das mulleres e nenas prostituídas, pero tamén de maneira simbólica para o resto das mulleres e nenas. Van definir claramente o sistema prostitucional onde a industria da explotación sexual desde a década dos 90 acadou dimensións nunca vistas, convertíndose, xunto ao tráfico de armas e droga, na actividade máis lucrativa da economía criminal.
Un sistema onde os prostituidores, puteros, exercen violencia sexual, física e psicolóxica contra as mulleres e nenas e son invisibles e impunes. Un sistema onde os proxenetas aplican métodos criminosos para manter e ampliar as súas redes de negocio. Estas mestras van a sacar a luz os vínculos entre esta industria de explotación sexual que se nutre fundamentalmente da trata de mulleres e nenas e o capitalismo criminal, onde a prostitución e a pornografía van a axudar a procesos de acumulación capitalista e mesmo se converten en estrategias de países pobres para facer frente ao problema da deuda, onde grandes multinacionais que cotizan en bolsa teñen ramas de negocio que obteñen grandes beneficios a través desta actividade criminal. No feminismo xa contamos con suficientes estudios empíricos sobre a realidade do sistema prostitucional como para dicer que non o coñecemos. Claro que o coñecemos. Coñecemos as súas normas e o que alimenta. Coñecemos as consecuencias que derivan da súa existencia para as mulleres e as nenas. Na Galiza, na Universidade da Coruña, temos un referente internacional, a profesora Rosa Cobo. Ela, a súa vez, nos achega os estudos de Sheila Jeffrey, Melissa Farley, María Xosé Barahona, Natasha Walter, mesmo de Richard Pauling. Ou referentes europeos como Katja X. Ekman, a feminista sueca. Tamén existen estudos institucionais, como realizado por Esther Torrado, da Universidade da Laguna, para o Parlamento Canario, onde demostra que o 100% das mulleres prostituídas nas Illas Canarias foron vítimas de violencia machista. Aquí en Vigo sempre estiveron as abolicionistas e delas aprendimos. Porque eu penso que todas as feministas non somos por nosotras mesmas, sino que somos por todo o que levamos aprendido das que nos precederon, con as que convivimos e aprendimos e seguimos aprendendo cada día. Por iso eu quero nomear aquí a María Xosé Queizán, a Ana Míguez da Asociación Alecrín, a Luisa Campo, que a temos na sala, ou a moitas outras compañeiras que estou vendo, pero tamén facer un recordo ás que xa non están entre nós, como Begoña Camaño e Rosa Basabe, abolicionistas das que eu aprendín, e moitas outras activistas que levan anos denunciando o sistema prostitucional. Pero agora son novas activistas, novas organizacións as que están tomando tamén o relevo nesta cidade. Por exemplo, aquí nesta cidade contades con unha asociación que a min me admira, a Asociación Farasa, ou a Rede Galega contra a Trata Sexual, con a incansable Silvia Pérez Freire. Agora o activismo abolicionista está a criar redes cada vez máis extensas, reclama ser un ponto central, o ponto que lle corresponde na xenda feminista do século XXI. Quero agora sinalar especialmente un estudo que a maioría coñecedes este estudo, pero é que a min eu non me canso de sinalalo, un estudo dunha catedrática da Universidade de Salamanca, Carmen Delgado, porque para min aporta aspectos que eu descoñecía, ou polo menos eu nunca os tiña visto incorporado ao relato feminista da prostitución e a pornografía. Carmen Delgado, inda que comparte con nós a importancia dos factores económicos como factores que propician a entrada de mulleres e nenas no sistema prostitucional, tamén fala dos vectores de raza e clase, e ata aí, bueno, pois sí, eu polo menos xa o coñecía e seguro que vos tamén. Pero ela incorpora os factores psicosociais. Isto é moi importante, por que? Porque o seu traballo vai reforzar definitivamente a tesis de que a pornografía e a prostitución son actividades onde se violenta as mulleres e as nenas para sacar beneficio. Carmen afirma que a violencia sexual é previa á captación para o sistema prostitucional. Entre o 85% e o 90% das mulleres do seu estudio, das mulleres e nenas prostituídas, sufriron agresión sexual, violación ou pederastia antes de se incorporar ao sistema prostitucional. Os datos e conclusións do seu estudio botan por terra os argumentos da libre elección e do consentimento. Ademais, aporta o dato que o 89% destas mulleres están buscando activamente unha saída desta situación. Mas o certo é que, ademais da falta de expectativas
É tan grave o dano psicolóxico que sofren que moitas fracasan nese intento pola dificultade que teñen de restablecer vínculos fora do sistema prostitucional. As feministas, ante esta evidencia empírica, non deberíamos aceptar a argumentación do regulamentarismo que ignora estas circunstancias. Ao regulamentarismo non lle interesan, pero está probado o dano psicolóxico grave que sofren xa antes as mulleres que son captadas pola industria da explotación sexual. Segundo os estudios de Richard Pauling, que, bueno, para que non o coñecedes, é un sociólogo canadiano moi importante que ten feito estudios sobre o capitalismo na globalización. A idade media, nos estudios deste home, a idade media de captación para o sistema prostitucional son os 14 anos. A libre elección, polo tanto, fica en falacia. E como denuncia a propia Silvia Freire, a que tedes aquí na cidade de Vigo, falar solo de trata, culpabilizar solo a trata, invisibiliza a realidade de violencia sexual extrema que representa a prostitución e a pornografía. Pero o estudo de Carmen Delgado, onde se nomean outros estudios referenciais como os de Rosa Cobo, Sheila Jeffrey, Melissa Farley ou María José Barahona, afonda tamén na situación de violencia que viven as mulleres e nenas dentro do sistema prostitucional. Un 92% sofren acoso sexual, un 92% violencia explícita, do 62 ao 72% violación e un 25% intento de suicidio. O caso de Julie, a dominicana de 42 anos que intentaba salvar a Mónica, a rumana de 30, que ao grito de "quero ser feliz" intentou e conseguiu tirarse ao tren arrastrando con ela a Julie en Cantabria, non conseguiu o que conseguiu o caso de Ana Orantes, porque non foi televisado. No prostíbulo no que eran explotadas sexualmente, o prostíbulo en parada de postas, os seus proxenetas e prostituidores ficaron anónimos. Agora é Mila a que vai petando porta a porta no Carballiño pedindo axuda. A dicer que ten medo pola súa vida ata parecer asesinada no medio do lixo da vila. Os seus proxenetas xa foran condenados por tráfico de mulleres, pero o prostíbulo segue aberto. Unha violencia que supón, por exemplo, entre outros danos psicolóxicos, que o 68% sofra trastorno de estrés postraumático. Para que esta cifra sexa aínda máis significativa, Carmen Delgado sinala que no caso dos combatentes da guerra de Vietnam, por exemplo, a cifra é só do 20%. Fixadevos, estrés postraumático 68%, excombatentes 20%. A este trastorno se soman unha ristra máis que dan idea do campo de concentración, tortura e explotación que é o sistema prostitucional, onde o varón prostituinte usa o corpo das mulleres e nenas para dominar, exercer o poder a través do sexo. Carmen conclúe que se pode identificar perfectamente como síndrome de Estocolmo a situación psicolóxica provocada polo sistema prostitucional nas mulleres e nenas, onde para sobreviver desenvolven trastorno de disociación, un trastorno que deixa lesións psicolóxicas graves, que están ben documentadas das mulleres que sofren violencia machista nas relacións de parella, pero que agora, a través de traballos como de Carmen, tamén está documentado nas nenas e mulleres vítimas do sistema prostitucional. Pero ademais dos estudos e investigacións que se incorporan ao relato feminista sobre a prostitución e a pornografía, o feminismo conta con a forza das voces das mulleres sobrevivintes do sistema prostitucional. Compañeiras feministas que con o seu relato persoal de chegada e saída do inferno prostitucional completan a legitimación do discurso abolicionista que vai tomar forma e fondo nestes últimos anos. Nunca poderemos agradecer suficientemente a mulleres como Amelia Tiganus ou a Sonia Sánchez pola súa valentía, por abrazar con tanta lucidez a consciencia feminista e representarnos a todas nese discurso liberador de ningunha muller, ningunha nena nace para puta. Pois despois de todo este estudo sobre violencia ao redor do sistema prostitucional, as dimensións da industria da explotación sexual no Estado español terían que colocármonos as feministas en estado de alarma permanente,
De cada 100 homes, 40 prostituidores. España ocupa o número 3 en canto a demanda de prostitución a nivel mundial, despois de Tailandia e Puerto Rico, e ocupa o número 1 a nivel europeo. Máis de 30.000 millóns de euros anuais, entre 300.000 e 500.000 mulleres e nenas prostituídas no Estado. España é o burdel de Europa. Desde o Observatorio contra a Violencia denuncian que desde que comenzou a guerra de Ucrania, a búsqueda de termos como porno ucraniano, adolescente ucraniana, chica ucraniana, disparáronse en Google. E tamén nunha das webs pornográficas máis visitadas do mundo, Pornhub. Estudos recentes como a investigación titulada Nova pornografía e cambios nas relacións interpersonais, publicada en 2019, demostra o impacto que ten a pornografía na construción dos desexos sexuais. Se temos en conta que, como explicara a experta Mónica Alario, as mensaxes que transmite a pornografía aos varóns, que, por tanto, construen o desexo sexual masculino, son a erotización da dor física das mulleres, da súa falta de desexo, sufrimiento e humillación, así como dos abusos sexuais a menores e do consumo de prostitución, podemos concluir que a pornografía construí os desexos sexuais dos homes baseados na violencia e o sufrimiento para as mulleres. Considerando que a pornografía erotiza a violencia sexual cara as mulleres, observar como nun entorno de guerra, con consecuencias humanas e económicas devastadoras, aumenta o consumo de pornografía con búsquedas específicas en relación a mulleres que están sofrendo os seus efectos, os efectos da guerra, é cando menos aterrador. Se a doutora alemá Ingeborg Kraus, que é unha especialista en trauma, denunciaba no seu artigo que o modelo alemán está criando un inferno na terra, que vos recomendo ler, o modelo alemán, o regulacionista, está criando un inferno na terra, pois sería o momento de ampliar ese título e decir a industria criminal do sexo é o inferno na terra para as mulleres e as nenas. Sabemos que ali onde se aplicaran políticas regulamentaristas da prostitución, a demanda non recuou. A industria expándese e a trata tampouco remata. Holanda e Alemanha son exemplos disto. Sucede o contrario nos países onde se está a aplicar políticas abolicionistas. Suecia, Islandia, Noruega, Canadá, Irlanda do Norte, Francia, República de Irlanda e Israel. É, polo tanto, inaprazable que as feministas consigamos unha lei pola abolición da prostitución e a pornografía. A Plataforma pola Abolición da Prostitución que preside Charo Carracedo ten elaborado unha proposta de lei e está intentando que o Goberno, os partidos políticos e o Congreso dos Diputados a teña en consideración, sen moito suceso polo de agora. Na Galiza aínda non conseguimos que ningún partido político asuma como propia a necesidade dunha lei galega abolicionista. E todas sabemos que se non se presiona na rúa é difícil conseguir avances de calado nas institucións. Se a leitura e interpretación da realidade por parte de todos estes estudos feministas mostran a pornografía e a prostitución como un verdadeiro xerador de violencia contra as mulleres, deberemos desde o movimento feminista exixir políticas públicas que o desmantelen e conseguir o estatus de víctima de violencia machista para todas as mulleres e nenas prostituídas. Hai medidas concretas que se poden aplicar con carácter inmediato, como por exemplo impedir que a pornografía siga emitíndose en aberto e que chegue vía internet con tanta facilidade incluso a menores desde os 8 anos. Que sexa a súa primeira escola de relacións sexuais, polo tanto, unha inoculadora de misoxinia e violencia machista e criadora da erótica da violencia contra as mulleres e nenas para conseguir prazer. Desde o feminismo debemos artellar campañas de concienciación onde denunciemos a pornografía como fonte de violencia e misoxinia. O lema, o teu prazer non pode construirse a conta da violencia contra as mulleres, sería fundamental. Hai que conseguir que no Código Penal se penalice os proxenetas e pornógrafos e tamén a colaboración alugando pisos, locais, servicios de limpeza, abastecemento de bebidas, transporte e todo o que signifique apoio a esta actividade económica criminal. O Código Penal debe considerar delito a demanda de prostitución, porque sen demanda non hai negocio. O putero, o prostituinte, que agora tamén sabemos que comparte parte do perfil psicolóxico do violador, masculinidade hostil, sensibilidade
e frustración ante o rechazo das mulleres, consumo de pornografía, sexo impersonal, narcisismo, permisividade con as agresións sexuais, relacións de parella dominantes, falta de empatía sexual. Todas estas características que comparte co perfil do violador, debe saber o putero que acceder ao corpo das mulleres por prezo estará penado por lei e, polo tanto, vai ser perseguido. As mulleres e nenas en situación de prostitución deben poder acollerse a planos integrales de recuperación industriais, tamén nos pisos dos proxenetas, nas canles como OnlyFans, nos negocios como Sugar Daddy. Ten que apagar a luz vermella que todo oculta, o sensualiza, e abrir as xanelas para deixar entrar a luz que ilumine o día das mulleres e nenas prostituídas. Ao feminismo se lle amenaza dicíndolle que se non pon por diante a luita contra o racismo, a denuncia do capitalismo, a luita pola vivienda, os dereitos das persoas trans, o ecoloxismo, o pacifismo, e todas as luitas e colectivos discriminados ou oprimidos que existen, todas elas luitas xustas, por suposto, pero se como feministas non as poñemos por diante, se nos amenaza dicíndonos que nos vamos a converter nun feminismo burgués, nun feminismo inútil, nun feminismo tipo Hillary Clinton, ou como se di nos círculos de apoio á ministra de Igualdade, un feminismo de Kamala Harris, a primeira muller, por certo, que ocupou por uns días a presidencia de Estados Unidos. Ao feminismo non se nos permite ser un movimento que defende por riba de todo os dereitos da metade da humanidade, os dereitos das mulleres. Ao feminismo se lle di que ten a obriga de cargar coa mochila da merenda e a roupa suxa das outras luitas. Pola contra, desde o feminismo, temos o deber de, antes de asumir como propias estas luitas, con as súas reivindicacións, a maioría xustas, ver de que xeito estas afectan as mulleres e, polo tanto, as que deben ser cambiadas para non colisionar con os nosos dereitos, para que non afortalen o sistema patriarcal, o sistema que nos oprime. Precisamos logo dun forte posicionamento do movimento feminista a favor do abolicionismo, ollando para Francia, Islandia ou Suecia, onde as leis abolicionistas están freando as mafias e destruindo o sistema prostitucional. Precisamos logo un forte posicionamento do movimento feminista en contra da industria dos ventres de aluguer, para que non se avance na permisividade desa práctica, para que se persiga a propaganda das clínicas e se proíba ás parellas contratantes o rexistro de bebés nados baixo contrato. E para rematar, no programa das claves da televisión española do outro día, onde hubo un mini debate sobre a prostitución, as regulamentaristas ali presentes dicían que non se podía rematar coa prostitución, que sempre existiría. As abolicionistas contestamos: puidemos abolir a esclavitude, poderemos abolir a prostitución e fecharemos as granxas de mulleres xestantes, a nova esclavitude de mulleres e nenas, a esclavitude do século XXI. Moitísimas grazas a todas.